O Servizo de Arqueoloxía do Concello de Pontevedra rebusca na historia da Casa Consistorial da Praza de España. Están a facer catas internas para pescudar que había antes do edificio deseñado a finais do século XIX polo arquitecto Alejandro Sesmeros. O que hai que pensar aquí é que estamos nun soar que ten centos de anos de historia e o primeiro que hubo aquí foi un edificio que se coñecía como Bastida Grande, que era o principal torreón que tiña a vila murallada no século XV, e depois pasou a ser a Casa do Concello durante moito tempo. É factible que este edificio agoche vestixios, pegadas, como decía Ángel, dos seus antecesores, dos edificios precedentes, non? As catas están permitindo ademais coñecer o alcance da reforma que se fixo no edificio no 1944 para recibir o ditador Francisco Franco. A actuación custou no seu momento 700.000 pesetas, uns 6 millóns de euros na actualidade. Entón, no ano 44 se lle engade o soto e se deforma completamente o patio central, construindo unha escalera imperial que é a que vemos agora, non? Entón, entón o que queríamos é un pouco acabar de fixar ese tipo de cousas. Estes traballos realízanse de xeito paralelo aos preparativos para a reforma da primeira planta, a mellora da accesibilidade coa instalación dun ascensor e a recuperación da entrada orixinal pola Rúa Alóndiga. Que está moi avanzado o proxecto de execución e, polo tanto, sacaremos a contratación o antes posible, pero ao mesmo tempo se vai a facer un estudio en profundidade do soto para logo recuperalo tamén, pero respetando todas as pegadas que deixou a historia, né? A intención do Concello é que as obras se liciten no prazo dun mes para comezar este ano e que poidan estar rematadas no vindeiro. Poñer a disposición da ciudadanía de Pontevedra o edificio de Sesmeros para que poidamos facer os plenos arriba, facer reunións de todo tipo, presentacións, recepcións, habrá unha oficina, unha alcaldía institucional que eu vou a seguir traballando na Michelena 30, pero se hai unha recepción oficial, pois farémoslo aquí, e darlle un uso que ademais é necesario, non? O prazo de execución das obras é de 6 meses e o orzamento para esta fase da rehabilitación é de 700.000 euros.